Hai uns anos no IES Taboada Chivite de Verín nacía unha extraordinaria iniciativa, involucrar tanto ao alumnado como aos seus mestres e mestras na montaxe dun espectáculo. Hoxe levan xa 8 musicais e este é o primeiro con guión propio. No Instituto Xesús Taboada Chivite, gracias ao apoio do equipo directivo e dos compañeiros, do alumnado e das súas familias, podemos levar a cabo un proxecto tan ambicioso que con tanto coste físico como este, a verdade. O musical chega ao Auditorio de Ourense despois de ter sido estrenado en Verín, onde recibían o recoñecemento dun público entregado. No escenario unhas 60 persoas, entre coro, actores, actrices e coreografía, pero tamén unha parte moi importante. Contamos coa participación de Samai, que é unha alumna de segundo de ESO, e das dúas nosas intérpretes, que son Irene e Carol, que van signar completamente todo o musical, 2 horas, para que o público asistente, hai público sordo que está invitado, ademais poida disfrutar do espectáculo. Ademais, debo indicar que esta é a semana internacional do sordo, entón estamos moi contentos de que coincida con isto. E se alguén nos pode ir adiantando de que vai isto, son eles, os e as protagonistas. A ver, é como un musical entre musicales, o sea, conta como unha historia de Carmucha, que é unha limpiadora, que ten un marido que non se parece nada ao seu fillo, que o fillo quere ser artista e que o marido está completamente en contra. Non sei, aí vais mostrando como el vai intentando conseguir ser artista. Nós como vellas, pois, somos como uns personaxes secundarios porque somos as amigas da tía de Roy, do protagonista, e por dar, o sea, tamén é un pouco a parte da comedia, porque a parte de vellas tamén vamos a ser chonis, que é como a parte de ese contraste entre señor maiores e juventude actual. Somos a parte cómica da obra. Se non fora por nós, non viña naide. Non lles falta humor nin entrega. Isto é o resultado de todo un ano de traballo, con moitos ensaios semanais. A ver, sempre hai un pouquiño de nervios, xa levamos bastantes pases feitos, pero eu creo que tú cando sales un escenario como se saíras por primeira vez. Sempre son os mesmos nervios, a mesma inquietude de decir, pois vai gustar o que fago, van a disfrutar, pero, bueno, logo é todo moi bonito, porque é unha experiencia irrepetible. Estar nos nosos anos de adolescencia e poder facer isto, ademais nun sitio así tan imponente como é o Auditorio de Ourense, é un regalo. Moi axetreado, ensaios cada 2x3, os nervios no corpo nunca se van, sea ensaios, sea actuación, pero foi moi bonito e isto non sería posible se non fora por David, Isa, Marita, as profesoras de baile, todos nós. E pois nada, unha experiencia moi bonita, ensaios graciosos, unhos un pouco máis de decir hai exames, pero bueno, moi ben, unha maravilla. Despois de todo ese traballo, chega a satisfacción que experimentan. O meu maior orgullo, sobre todo, é que, por exemplo, en Verín, cando fixemos, foi toda a miña familia, foron os meus pais, a miña avoa, e que me viran ali superando os meus medos, porque eu sou unha persoa bastante tímida, subindo a un escenario, falando, que a xente disfrute, pois eu creo que é o mellor que me pode dar isto. A parte de todas as relacións cos compañeiros, que hai moi bo rollo entre todo o mundo. A novas amistades, moi importante. Estes rapaces e rapazas son o claro exemplo de resposta do alumnado ante propostas capaces de captar o seu interese. Axúdanos non só a abrirnos o mundo, porque, pois hai xente que de maior quere traballar nesto, sino que nos proporciona seguridade a nos mesmos, autoestima, axúdanos a coñecer xente, non sei, fora dunhos folios e un bolígrafo hai máis mundo, e pareceme genial, pois pareceme moi boa idea. Creo que é moi importante que dende os centros educativos se promoa este tipo de actividades, porque ao final nos podemos ter moitísimos máis talentos que o que se pode demostrar nun exame, entón eu creo que sí, que temos que mirar máis aló, eso sí. Agora só nos queda gozar da experiencia e agardar pola proposta deste novo curso.